Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe a quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle a miña amiga Anxos do Souto. Esta extraordinaria poeta regálanos no número 21 da nosa revista Nós, a xente do redor, dous preciosos poemas. Eu hoxe quero poñer voz a un deles titulado Matinando. Fareino esta vez, si cabe, con un especial cariño, coa intención e o desexo da súa completa recuperación, querendo que esta interpretación da súa palabra leve consigo a miña aperta. Matinando. Como queres que te queira se ti non sabes querer? Se a luz dos teus sentimentos te obcecas en non haber? Como queres que a paz poboe esta nosa relación se afastas do amor que debece no interior? Como queres que a túa mirada brille de satisfacción si está metida nunha arfocha que atoas sen compaixón? Como queres vivir a vida cinguida de perfección si como humanos erramos e demandamos comprensión? Como queres buscar o amor rodeado de temor si só a confianza e o respeto abonan a esa flor? Como queres circular por sendeiros que inhóspitos son si ese longo e empinado camiño xamais conduce á ilusión? Moitas grazas, Anxos do Souto, apertas fortes.